Ola, son Anxo e vou vos contar a historia de Colat na piscina. Os papás de Colat ían ir á piscina e Colat non quería ir con eles. Os papás decidiron non ir. Colat estaba ca súa nai e foi traballar. Colat foi e deixounos só. Colat foi buscar ao seu amigo Morque para ir xogar ao parque. E Colat viu a súa nai indo cara ao traballo e foille dar un abrazo. E logo chegou o seu pai. Ao cabo duns minutos foi ao ximnasio. Dentro de 2 horas Colat decidiu ir á piscina e por fin poden xogar os tres xuntos na piscina. Fin.